motivos. Bueno, hoxe estamos aquí, apenas fun. Apenas fui un gallo de laranxa, cunha sorte de améndoa, un amendoín revestido a adozar a túa viaxe. Apenas fui unha constelación sen noite de pracer, un chaquente no amañecer a abeirar a certeza. Apenas fui unha gota no correr da tempestade, unha única gota a humedecerche os labios. Ben, eso é de fai xa algún tempo. E como sempre me perdo o que quero ler, nin marcando. Aquí. Mal asunto titúlase. Cando impera o egoísmo, sucede a ruína, a desolación. O interese propio invade a retina e a maldade tan abstracta ela é unha mancha de viño tinto derramado nos zapatos que non sai por máis que a fregues. Cando impera o egoísmo, sucede a traizón, perdes cobertura e nin te ves, e alguén deixa pasar o tempo e demora demais o pouso de café por ver se cambias. Sucede que non che importa que se instale a indiferenza e viva acomodada no sofá tan ancha como estreitas son as canles que levan o insensíbel corazón. Cando o egoísmo impera, sucede que mentes máis que amas. Ben, o comido polo servido. Ben, pa isto vou a ter que poñer as gafas porque nin con letra grande. Facendo un pouco de historia de onde ven a palabra perdiz. De acordo á lenda grega, a primeira perdiz apareceu cando Dédalo botou ao seu sobriño Perdiz dende un monte nun arrebato de ira, non? Botou dende un monte. As habilidades de Perdiz provocaron os celos de Dédalo, quen rematou empurrando dende o alto do templo de Atenea na Acrópole. Pero a deusa Atenea, que favorece o enxeño, viu caer a Perdiz e cambiou o seu destino transformando nunha ave, e de aí ven o nome de Perdiz, non? E o poema titúlase o poemiña O comido polo servido. Algunha vez fuches miña, percorrín as túas sabas brancas, os outeiros escarpados e biquei o cumio sen intimidación. Recoñezo o olor da nai terra, distingo e invádeme a súa presenza. Rastrexo as pegadas coa prestancia do bo cazador e aínda así, algunha vez, fun perdiz ao sol. Supoño que algún día, pois, tamén a min me empurraron por monte abaixo, non? Ai, amor, foise nosa tarde. Escribo para non dormir e canto nanas de doces soños, arrolo o verso no meu regazo combatente. Crúa finalidade. Non fuches quen de facer as cabadelas ao dereito cun mínimo de forza. A semente crecía predisposta ao fracaso. Este cultivo, sabíamolo ben, nunca daría bo froito. Cantas cousas veñen torcidas e son febles. Comenzan por federte, continúan por ferirte e conclúen por foderte. Corazón pataca, ben. A verdade é que este poema xurdiu en unha cousa moi pequeniña, pois que me fixo moita ilusión. Un día vou a montar patacas, vou a coller as patacas e topo unha pataca cunha forma que xa foi o agasallo para min que ese día, non? Era tal cual un corazón, de feito, a pataca estivo alí posta non se comeu hasta polo menos 15 días máis tarde, porque a ilusión de ter unha pataca corazón era moi grande, non? Que me tocara a min corazón pataca. E a partir de aí, pois, a mente é o que é, non? O amor labra pedras abruptas, convérteas en pezas laminadas, Prestas a calquera edificación, fixo do meu corazón esta pataca. E xa por último, sede do camiñante. Que buscas nas correntes exaltadas, en cada posta de sol, no declinar da palabra, nos límpidos farallóns que son memoria? Que ar xile indemne nos prófugos dédalos, na exasperante contradición de facer castelos que serán ruínas memorables? A verdade comúnmente pasa inadvertida entre múltiples razóns, escanciada nese trago que xa bebemos. Con que estraña paixón cada palabra vén aos teus labios. Moitas grazas.